Foi a iniciativa dun taxista, Francisco Mallo, quen decidiu acometer este proxecto para prestar aos noieses un servizo que vai moito máis aló dun simple traslado. E queremos, como calquer iniciativa, apoiar os emprendedores, a xente que neste momento asume un risco, ten a iniciativa de dotar ese servicio, de ampliar a cobertura que temos no Concello de Noia, buscando dar un servicio axeitado a persoas con mobilidade reducida, persoas con discapacidade e tamén a outro tipo de usuarios. É evidente que equipar con estes servicios determinados taxis da localidade pois vai a posibilitar que incluso poda reforzarse o servicio sanitario en determinados momentos. O vehículo, que xa estaba adaptado para o transporte de persoas con mobilidade reducida, incorpora agora un desfibrilador para reducir os tempos de resposta no caso de que algún usuario sufra un accidente cardiovascular. Este equipamento especial non supón ningún custo engadido para os clientes. Os costes veñen sendo igual que teñas silla de rodas, que teñas que utilices o DESA, que veñan 7 personas, porque un vehículo é de 4 plazas, o outro é de 7, é igual que veñan 4, que veñan 7, o precio pono o taxímetro, o sea, nos pono a Xunta. Hai un bulo aí que si cobras máis por ser un coche máis grande ou si eres adaptado, non, o precio é igual. E, bueno, o que queremos é eso, que a xente de Noia teña mellor servicio e poder dar mellor calidad, tanto a Noia como aos concellos limítrofes. A intención deste emprendedor é seguir medrando, polo que a medio prazo agarda poder incorporar este servizo noutro vehículo, para o cal un compañeiro xa ten previsto a realización dos cursos de manexo do DESA e primeiros auxilios. Martín fará tamén os cursos como primeiros auxilios, socorros e emergencias, o DESA, intentar poñer outro coche como este, sabes, poder dar outro servicio a maiores.